don Alfonso Villares Bermúdez, conselleiro de Mar de la Xunta de Galicia. Bueno, estamos en el segundo encuentro de Sober aquí y nos gustaría saber cuáles son los principales desafíos del sector en la actualidad. Bueno, eu creo que ahora mismo o que temos que intentar conseguir é que a xente consuma máis pescado. Estamos a pasar nuns momentos difíciles de consumo de pescado e, polo tanto, temos que convencer a sociedade de que consuma pescado. Nos gustaría que se baixara o IVA do pescado, levamos o pedido ao Goberno Central, ao sector e nós, desde xa fai máis de 3 anos, e sigue sin escoitarnos, pero nós vamos a seguir insistindo. Sacamos un bono peixe, vamos a sacar un bono peixe para intentar facer pois o que igual non se fai desde o Goberno Central e vamos a, con ese mensaxe, intentar incentivar que a xente volva outra vez a consumir pescado. A promoción é fundamental e o estamos a facer pois de distintos niveles, tamén a hora de mandar estes mensaxes e tamén, como non, acompañando a moitas empresas a hora de comercializar pois os seus produtos en distintas feiras que están tendo tanto no noso continente como noutros continentes. O valor añadido que ten o noso produto, aí temos que facer o posible para aumentalo. Eu creo que temos un produto de altísima calidad e, polo tanto, este aspecto promocional é de intentar sacarlle maior rendimiento a un produto que é de excelente calidad, eu creo que tamén é un obxectivo noso, porque, ao fin e ao cabo, os produtos do Mar de Galicia falamos de produtos Galicia calidad e iso non é algo indiscutible. Somos a principal rexión pesqueira non solamente europea, sino mundial e, polo tanto, en ese sentido temos que seguir reforzando ese mensaxe. E se iso é así é porque temos as mellores augas, temos o mellor sector privado, sin duda ninguna, e a Administración da Xunta de Galicia está e forma parte dese entramado, somos aliados sin duda ninguna do sector, e eu creo que todos xuntos, sabendo que Galicia é unha terra única, onde temos un produto excelente que non hai millor en ningún outro mar, polo tanto, eu creo que ese é o noso obxectivo, facer que a xente siga consumindo pescado e que, polo tanto, esa é a nosa clave, o pescado tamén ao mesmo tempo esa luz, ese mensaxe de pescado asociado á salud, asociado ao deporte, hai que tamén dicilo, porque é verdad, non é porque seña un invento estratégico de algo que que saquemos da manga, non? Eu creo que moitos doctores, moitos nutricionistas están a dicir que o consumo de pescado é saludable, pois hai que dicir a verdade e que a xente nos escoite. E aparte na mesa de hoxe, de pionera en Galicia, pionera en el liderazgo nacional pesquero, hablamos que nacional, internacional, y me gustó mucho escucharle que ponía en valor las aguas maravillosas que tenemos en Galicia, ¿no? Aguas únicas y aguas con mucha calidad. Entonces, Galicia sabe amar y sabemos amar también a las personas que vienen a visitarnos y que vienen a compartir este segundo encuentro de aquí de Sober. Muchísimas gracias por estar con nosotros y que disfrute del día de hoy. Moitísimas gracias a vos, noraboa por estes encontros, noraboa polo que estades a traballar, a organización e todas as persoas que estades vinculadas. Eu creo que foros destes, encontros destes tipos, tamén nos poñen a nós no mapa e falamos de cousas que son moi interesantes para seguir sendo e facendo de Galicia a mellor das terras ou o mellor dos lugares para poder vivir. Pois o gallá nos vexamos na terceira edición no 2026. Moitísimas gracias, don Alfonso. A vos.